Caballo homosexual de las montañas. Aquella andada de xentuza, eu andaba por aquí, estaba a xogar un ratiño, nada, pois a unha quejaño un contra un, pois quería mostrala no canal. Así que nada, cos otomanos, pillalle gusto aos otomanos, a verdade. Os ingleses xa non me estaba, xa os tiña moi gastados, xa non me estaba dando resultado, así que un franceses, que eu penso que é unha bastante asequible para os otomanos, versus fucking otomanos. Así que nada, o de sempre que facemos. Todos a ovellas, menos un, que vaya a ouro, construindo o campamento, mentras o segundo e o terceiro, o segundo vai a construir unha casa e se vai a poñer a ouro. E o terceiro vai ir a ouro. O resto, a comida. Mentres tanto, o explorador cara ao centro. Aquí xa pillamos bastantes ovellas. De feito, nesta partida consigo moitas ovellas. Pero bueno, imos a darlle moita caña agora ao principio porque pouco ten e xa vedes que é algo longa a partida. Nada, damos aí, xa temos a casa e os tres. Así que vamos sacando máis aldeanos, imos explorando, xa vedes que para o centro, cara a unha esquina e volvemos. Aquí topamos o explorador inimigo, xa conseguín bastantes ovellas, se veño para este lado a ver se atopo máis, aí hai algunha máis. Empezo a tirar cara ali, cara ao final. Nada, xa teño 9 en comida, así que o resto vai ser a madeira. Poño a rede comercial e construyo o primer cuartel. Antes tanto, vamos seguir sacando a madeira. Saco uns cuantos de carne, saquei 4 e xa teño a 5 construir isto. Mais o sexto que vai a ser este. Non teño un número fixo normalmente, pero bueno, aí andamos. A estas alturas eu penso que o meu rival aínda non fixo nada. Matouse a facer isto, o sea, isto me parece unha cagada tremenda. Pero bueno, aí vai a por... Aparte cando ten tantas ovellas, vai a construir o seu primeiro cuartel. Pouca cousa ten. Aínda ten solo un a ouro, o sea, non ten ninguén a ouro. Pero bueno, eu xa consigo pasar, aínda lle falta bastante. Vamos a por madeira, con dous que tiña aquí máis un novo que sae, a madeira se construín a segunda casa e imos a darlle. Vai máis a liar bastante este cabrón, vai máis a liar bastante, xa ides a ir vendo como máis vai ir liando. Pero bueno, aquí achégome a ver un pouco o que ten, vexo que non lle explorei nada, pero xa vexo que está a construir nada. Eu penso que está máis forte, o sea, eu penso que neste momento tendrá bastante army, e por eso non está a facer nada. Pero bueno, sei que ten que xogo contra un francés, así que fago? Lanceiros, empezo a partes, isto non está protegido, teñen este lonxe, así que nada, dispoño aquí unha protección. Non teño, por desgracia, madeira, tendría esta, pero bueno, tiro pa aquí, pa as costas. E eso. Vamos a seguir dándolle un poquinho de caña. Já teño uns cantos lanceiros para defenderme del, que como vemos aínda lle falta bastante para pasar. Eu isto non o sabía, claro. Eu penso que a estas alturas xa debe estar construindo o cuartel este dos franceses para sacar caballería. Nada, xente a madeira, construí o molino, agora para sacar isto. E nada, aí vamos. Agora pasou a feudal. E por suposto, con que vai a pasar a feudal? Coa puñeteira escola de cabalería. Así que... Nada, puxo aquí este cabrón. Vai a dar resultado isto. Xa vos lo digo. Pero bueno, eu exploro un pouco.
Quero saber que ten, quero ver se ten algunha retaguardia, quero ver con que pasou. Pero bueno, nos seguimos aquí, se alcanzou o límite. Nada, un pouco de casiñas, se conseguín construir a primeira escola, a facer lanceiros, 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 lanceiros. Aquí asómome e xa vi. Ten esta merda. Xa sei que teño que sacar lanceiros a morte. E a eso estou. A sacar lanceiros. Xa teño 8. Que para o primeiro raideo aínda me pode servir. Nada, máis casiñas, que xa estou en naranxa. Pois máis casiñas. Vou ir limpiando eso, para ir construindo eventualmente. En economía non estuve moi ben, pero que o tío este estivo fatal, Para ser prata, sorpréndeme que xogase tan mal, a verdade. Xa teño 11-11, 5 e 3. Isto mellor tiña que ter ido máis aquí, pero bueno, vou sacando pouco a pouco. 5-5. En ouro, normalmente, con outras faccións, os primeiro que saco é madeira, para compensar na primeira, pois, saco pouco, despois a ouro. Pero como teño isto, a rede comercial, pois non me preocupa en exceso. Como estuve a sacar moitos lanceiros para ter algunha contrapartida contra posibles ataques, con, eu sei que ten isto, así que me imagino, como despois fixo, que sacará cabaleiros, o sea, infantería con espadas. Entón, nada, fago isto. Pois a darlle. E, para aproveitar isto, como vedes, sempre construyo mal o primeiro cuartel, pero bueno, non pasa nada. Vamos a sacar a armería esta para darlle caña. Sacar mangoneles a morte. Xa conseguín sacar o primeiro, xa tiña bastantes ovellas, pero aínda quería máis. Nada, máis xente a limpiar isto, aínda que se van a pasar aquí. Nesta partida, a hora de minuto 12, pasei de época. Bastante raro, bastante raro. Tamén o tío porque fixo mal, tiña que terme raideado un pouco. Pero bueno, aquí vemos como ainda non fixo nada, ten aquí un par de controlando isto, outro par aquí. Non sei moi ben que pretende dispersando así as tropas. Pero bueno, alá el. Eu xa teño 13 lanceiros, xa estou sacando cipallos. Pouco a pouco aínda non teño unha economía sólida, vou facendo algunha mellora. E nada, aí seguimos. Máis casiñas, máis cipallos. E aquí vai me empezar a liar, cabrón. Eu isto non, obviamente non o estou a ver, pero vai me empezar a liar. Nada, consigo pasar xa de época. Podo pasar e que vou facer? Isto, obviamente, unha escola militar máis. Xa seleccionei aí. Isto tamén debe que estar moi interesante, pero bueno. Nada, seguimos dándolle, seguimos sacando. Vemos, intentamos aquí. Aquí trato de facer o segundo CT para facerme con estos recursos, pero o cabrón xa empezou a rodearme. Non ves aí, pero non é problema. Aínda que me vai foder estes, e estou a retirada que veñan o máis preto, pero xa está. Os pallos para os arqueiros, e este pouco vai facer. Non sabe que facer. Aquí está a construir un castelo, o cabrón. E nada. Feito todo, a sacar máis aldeanos para rematar a facer isto. E continuamos. Vou a darlle un poquinho de caña.
O tío vai a caza. Eu, normalmente, o sea, se me queda preto é unha caza moi suculenta, en plan que hai dúas de caza xuntos ou algo así, podo ir a caza, pero normalmente non pago hortas. Ainda que agora ainda non teño porque ainda teño ovellas. Nada, máis casiñas, que o problema de que che van facendo tropa solo e os otomanos tens que estar facendo casas continuamente. Nada, protexo aquí a estos. Vou a construir xa isto para facerme con reliquias. Aquí, fixo aquí bastante ben, a verdade. Foi a polo mar, eu esquecíme totalmente do mar. É moi pouco, e aparte só ten tres. Para tres, mira, eu nin o sabía, pero ata me saiu ben a xogada. Nada, movo aquí isto para defender esta parte. E a facerme coa pedra. Máis que nada. Máis xente a ouro para pasar a imperial. Sacamos isto para sacar as melloras do asedio. Xa me quedei sin ovellas, así que nada, a facer hortas e os que non poden, pois a isto, a vallas. Xa teño bastante army, penso eu, pero bueno. Seguinte que vai ser Genízaros. Aquí está construído outro castelo, defender está bastante ben construído os seus castelos, a verdade, protexendo estas zonas. E aínda me vai a liar máis cos castelos, xa veredes. Eu veño aquí a protexerme, isto está aquí na retaguardia por si ven aínda ter algún tempo de reacción para lanzarlle isto e facer unha pinza. E tamén así me sigue como pivote para poder vir aquí. Nada, vou facendo hortas, quedome toda esta xente que vai a virse para cá. Non sei se xa tiña todas construídas. Sí, aquí está a cuarta. Putada, aquí construí fatal, porque aquí non me vai a entrar máis. E isto é unha cagada. A seguinte que vou a construir vai ser aquí. Pero bueno. Máis hortas. Ainda... En ouro, en madeira... Aí estamos. Xa conseguín tamén. Movín aquí, pero xa mo matou. Xa conseguín un aínda así. Aquí con estos hijos de su madre vaime foder un pouco. Eu claro, isto eu non o estou a ver, pero que vexades o que eu estaba a ver. Eu nada. Eu xa sei que teñen aquí un castelo. E bueno, para ir protexendo os sectores, pois poño aquí un castelo, así protexo dous de ouro. E protexo este franco, esta entrada. Como vemos, está aquí defendida, aínda que aquí non fixen as melloras cagadas pola miña parte. Esto non me percatei eu, pero bueno, aquí movín outro pa aquí e jodín. Porque xusto, claro, xusto coincidiu que me mataron. O este mirei pa aquí e non vin os outros pasar. Tivo sorte aí. Acabo de percatarme agora. E aquí mirad o que me fai. Mirad o que me fai. Eu estou aquí gestionando isto. Xa teño uns cantos pipallos, xa estou sacando genízaros. Xa teño unha forza considerable de aceiros, xa teño mangoneles. De feito, creo que ainda vou a sacar... Non, xa empezo a sacar asedio. Bueno, lanzapedras destes, trabuchets. E vexo isto, xa vexo isto, xa movín aquí os aldeáns. Envíolle os cipallos. Empezo a mover army. Aquí, indecisión, mal feito, consigue meterse dentro. Aínda me loita un rato, pero ao chegar os reforzos, o moi perro, métese para dentro, pero por sorte tiña isto xa construído, xa saco unha segunda, xa saco un trabuchet, xa ven o segundo de camiño, e sigo presionando aquí. Retírome, porque xa sei o que teño, e vou asegurando casas. Poboación, nada. Ouro, lanzo os lanceiros porque estou facendo genízaros. Entón, pois nada.
Xa teño o seguinte que vai a ser isto, preciso máis tropas. Estou sendo presionado, estánme rodeando. Ala, que veña por min. É la hora o que tengo problema. Empezo a facer máis cuarteles, máis army, podo pasar. Podo pasar xa a Imperial, pero neste momento ainda vou a tardar un pouco. Vou a preferir facer un pouco máis de cipallos. Hai creo que fixen, bueno, estou a facer tropas. Nada, xa ten que sair sí ou sí a por min. Xa de pouco de sirve. Vai estar aí dándolle, non teño pedra, porque se estaba pedra era estos, xa remataron, pero nada, aí van a sacar máis, xa teño outro, non sei se teño outro en camiño, bueno, sí, aquí, pero estou a facer tropas, por eso perdín o momento. Casi consigue destrozarme isto, Aquí vemos que o cabrón fixo isto, que agora que non vin isto, quero ver onde sacou. E aquí está a facer polas esquinas cuartéis. O seu penso que tería sido facelo por aquí para pechar ou tal, pero bueno, finalmente aquí non sei que pretendeu facer. Enviou estos aquí e esqueceuse, a verdade que o tío un pouco manta. Nada. Este un pouco... Eu xa estou sospeitando que aquí ten algún aldeán. Envíolle aí para limpialo. Non o consigo, pero bueno, xa con dous pouco máis vai poder facer. Ah, pasou a Imperial antes que a min, me acabo de fixar agora. Pasou a Imperial antes que a min, mira, o que construiu aquí, a escola de artillería. E nada, ya Castelo fora, lanza isto mal lanzado porque teño a quitar, aínda consigue facerme algo de dano, pero nada. Ya está, defendido. Mentras tanto vou pasar de época aquí, que cagada miña, solo poño 3. Aínda que envío aquí a estos a defender, levo poucos aldeáns. E para defender, mira, o cabrón puxose aquí a construir un castelo que eu non estaba a ver, claro. E eu poñome aquí a construir outro coa idea de que me cuadre isto, pero aínda me vai a liar por aquí. Coas puñeteras esquinas. Pero vale, empezo a sacar máis, necesito, agora mismo síntome bastante débil. Síntome bastante débil. El vai gañando en todo, prácticamente. Menos en arrasados así. Móvome aquí para saber se ten. Eu non lle chego a ver isto. Pero quería saber se seguía tendo esa army aí. En que o castelo me ataca, entón, pois nada. Como vexo que parou, aquí síntome que xa pechei ben. Pois nada, voume a poñer a limpiar castelos, a limpiar zonas. Ah, que perro aí. Eu estou aquí centrado. Pero nada, pois iso, a presionar. Xa teño aquí os genízaros para os cabaleiros. Non ten que facer contra min. Non sei, envío o explorador porque quero... Eu aínda non sei nada do que ten por aquí, pero penso que xa lle vin algunha tropa por aquí. Entón envío o explorador a moverse. E comezo a presionar. Ora é o que ten que facer algo. Aquí xa vedes que me está intentando pechar e agora é cando me percato do que ten aquí construído o cabrón. Mentres eu estou aquí. Nada, lanza o seu primeiro army, tiña que ter lanzado este tamén a vez, mal coordinación aí. E agora cando chega este, teño aquí unha torre, vou a ter o castelo, teño todo o meu army, nada. Cagada súa. E estes van a ir pa pedra, que non teño a nadie.
Aquí están a presionar continuamente. Pero ahora mismo centrome en presionar eu tamén, a súa vez. Nada, xa conseguí tal, ahora estou mirando para aquí. Mirad, mirad o que intenta facer o cabrón. Ir construíndome torres. Eu supoño que este xogará normalmente cos mongoles, porque é un modo de xogar moi mongol. Pero bueno, nada, isto que non sei que pretende. Ya envío aí aldeáns para limpiar esto. Aquí consigo construílo. Non me deu tempo a chegar con 4 genízaros que tiña por aí a construir, pero xa vedes o que teño aquí. Así que decídome a ir limpiando, a ir presionando eu tamén. Aquí eliminolle a estes aldeáns, moi ben por min. Non sacou ningunha mellora, así que aínda estou aí un rato, pero, bueno, só retirarei agora para construir aquí un ariete. E nada, sigo presionando. Ten estas exército aquí, pero contra min non pode facer nada. Fui presionando, se lle eliminei a torre. E o problema teño agora é aquí. Teño que ir limpiando. Construyo un pouco de asedio para limpiarme disto. E continuamos. O tío pechoume bastante ben, pero rompinlle aquí e tiña pouco arme para defenderse. Non... Bueno, reorganizo todo e continuamos. Mentre sigo aquí, empezo a construir, xa fixen cuartéis, estou imperial, xa hai que meterse a hostias todo o rato. Así que nada, tirolle isto porque non me vai poder facer nada. E tomo eu a iniciativa. Nada, parte limpia. Movo os planos que non sei se 3 para 3. Pois nada, perde. Trato de ir lento pero seguro. Non sei, aquí paseime, a verdade. 12 a pedra neste momento é bastante. Ademais non estou producindo nada de ouro. Non estou comerciar tampouco, cagada miña. Pero bueno, ainda estou a xenerar army. Teño cento e pico militar. Xa fai bastante que non fago nada económico, mal por a miña parte, que sigo presionando, quitándolle recursos económicos. E aquí sigo. El tamén sigue a enviarme merda. Xa consegui facer outro trabuchete aquí. Pero agora mismo estou aquí pasiño a pasiño, pasiño a pasiño, pasiño a pasiño, avanzando pouco a pouco. Nada, estou a sacar un pouco de cousas aquí. Tiña que ter reparado este castelo. Non sei por que aquí móvome para atrás a construir aquí, que ao final non fago nada aí. Aquí foi unha cagada, perder este castelo foi unha cagada, porque sí, vou non perder. Pero bueno, xa teño a tiro o seu centro urbano, así que nada, a presionar. El me presiona, eu presiono. Tamén lle estou a atacar, xa vexo que está a meter por aquí tropas. Así que nada, sigo presionando. Tamén penso que por aquí me ten que estar jodendo bastante. Por eso estou avanzando por aquí moi pouco a pouco, porque teño medo a perder aquí ao army e que me ataque por aquí. Entón, pouco a pouco, pois iso. Saquei de seguinte, bueno, o tempo é isto, para curar en área. Os monxes. E si seguimos. Nada, siguen atacando, perdo o castelo, moi tontísimamente, perdín aquí o castelo, a verdade. Quero que me protexía esta zona. Aquí fun parvísimo por perderlo, en serio. É que estou no vendo e me estou levando as mans á cabeza. Non sei como pude ser tan parvo de perder aquí o castelo. Nada, xa lle conseguín destruir o centro urbano e vou empezar a tirar todo o edificio que vaya atopando. E agora é unha loita de a ver quen é capaz de presionar máis. El conseguiume destrozar un castelo
Pero eu tamén llevo a destrozar o seu. Ya sei que está aí facendo cousas, xa estou aquí acumulando algo de army. E aquí tratar de lanzar outro ataque. Que, como vedes, non chega nin a tocarme. Ainda por riba xa chega máis Genízaros, 60 Genízaros. Nada, aquí trato de limpiar. Con estos tiña que ter atacado a esto, pero bueno. Xa descubro o que ten por aquí, máis menos. E nada, mira, ainda por riba, jódeme esto. Moi mal aí. Pero bueno, eu ahora mismo estou centrado en destruirlle o edificio distintivo. Aquí jodeume e conseguiuse defender. Pero bueno, eu sigo presionando por aquí. El sígueme presionando por aquí. Tiña que ter atacado con estos aldeáns. E nada, empezo a tirarlle isto, os edificios. Aí, a mamar o primeiro edificio distintivo. Pero aínda non se vai a rendir. Vaino a estar ata o final. Aí xa por fin actúo dunha vez. Xa empezo a levar reforzos que estou xenerando por aquí. Isto esqueceuseme, a verdade, esqueceuseme totalmente. Antes, cando estaba vendo ahora na repetición, dixen, cando mo destruíron, non? Estou vendo que non mo destruíron, que se me esqueceu. En fin, tonto de min. E aí, veña, presionando pouco a pouco. Aí, un cipallo que non me dera conta que se me marchou. Vou aproveitar esta protección para sacar o ouro. E xa teño aquí as cousas feitas. Nada. Xa lle fixen un bo destrozo. Xa lle quitei o centro urbano. Agora mesmo non sei. Non ten outro centro urbano. Non construíu outro centro urbano. Estáse poñer a pesca por algún motivo. Debe estar a facer economía co mercado. Porque de recursos está como o puto cu. Aquí non sei que carallo fixo o Trebuchet, pero bueno, xa envío reforzos para ir protexéndome, porque xa son consciente eu tamén de que non me ten moito. Pero onde está é aquí. Eu aquí sigo parado, puquiño a puquiño. Vou a ir a eliminar as casas máis pronto que tarde. Pero como vemos o tío xa ten unha economía nefasta. Bueno, de comida está sacando casi tanto como a min, gracias aos barcos. De madeira tamén está a sacar máis. De onde está a sacar a madeira de aquí? Moveu toda esa madeira. Debe de estar buscando recursos. Por eso vou construir o mercado aquí para mercar pedra e facer outro centro urbano. Pero penso que acabou, porque acabará construindo outro castelo en prazo de outro centro urbano que é o que precisa ahora mismo. Pero o tío, bueno, ainda non se rinde. Ten aquí outro o edificio este de terceira para conseguir recursos. E ten seleccionado comida. Necesitabas pedra, amigo. Nada, sigo avanzando. Calle bien isto. Como vexo que non quere rendirse, pois sigo presionando. Aquí envíame un cañón, pero lle pouco vai servirlle porque teño a mellora dos castelos otomana que ten unha bombarda integrada, se lle envío aquí non quero que me volvan a destruir outro castelo. Ya volvo a construir outro castelo para ter unha visión total da miña franxa. E conseguimos destruirlle isto. Envíolle os cepallos a quitarlle as casas. E aquí vexo unha torre. Por meda que teña cañóns ou algo. Bueno, non quero ir perdendo tropas a lo tonto. Así que, nada, fora. Ahora tócame presionar cos cipallos. Ya teño aquí bastantes escolas. Faltanme galerías de tiro. Aí estiven fatal, pero bueno, é que como teño todo a tope, pois xa non pago nada. Aquí outra vez máis, estou lle deixando coller ouro. Está a coller moito máis ouro que a min.
Ten aquí a 9. Pero eu non teño non fixen isto como un parvo. Nada, non lle vale de nada eso. Non fixen isto e penso que tampouco non fixen as melloras do molino. Fatal, é que económicamente xoguei fatal. O tío non sei a que carallo xogou. Nada, xa lle ataco, xa lle nego o ouro. Porque eu a todo isto aínda non sei. Eu penso que aquí debe ter outro CT, outros cuarteles, entón que debe ter todo isto cheo de cuarteles, e CTs. Entón eu por eso vou tan a modiño, tan pouco a pouco, non vedes, non me centro nin en quitarlle isto, voume a retaguardia a ver. Vexo que aí hai casas e vou a por elas para joderlle a produción de arma. E aquí empeza a atacarme. Empeza a atacarme dende arriba. Bueno, é o que ten que facer. Aquí siguen tratando de enviar xente para atrás, pero non o consigue. Ainda que, bueno, sí que o conseguiu o demonio. Síguese empeñando en sacar cabaleiros. Bueno, contra os genízaros non vas a ir ben, amigo. Aquí xa movo a isto porque vexo que o tío non se quere rendir, entón voulle quitar isto. Por qué? Voulle vir por aquí. Que sei que con isto non obtrae un armitocho ou contra 62 genízaros non vai facer absolutamente nada. E isto perdelo tampouco me sirve tampouco me moito porque teño aquí unha bombarda esperando e tiño dúas bombardas esperando. Entón dame un pouco igual perder os trabucheros. Aparte, como os genízaros tamén poden mellorar, nada, pois sigo presionando. Aquí tiña, ao final solo tiña un monasterio con dúas reliquias. E nada, a continuar. A verdade é que en tecnoloxías esta foi sema pinza, non fui sacando tecnoloxía. Aquí levaba outra, debeume intentar facer un gololó, pero bueno, segulle mal. Aquí sigue presionando, pero eu tomo con calma. Nada, vai a enviar máis army, pero pouco vai facer. Eu agora teño medo de que me este aquí a reconstruir ou algo, porque vexo que está tan tranquilo, non entendo nada. Pero tampouco entendo porque non se rinde xa. Non sei que espera con isto. Sacar dos cañóns que ellos vayan matando. Aquí movino para facer o terceiro CT, pero claro, cando o mandei no aquí ao medio, e non sabía que estaba isto construído. Entón debo se quedar aí pillado. Pero bueno, eu penso que ainda se está a construir o CT. Eu envíano e xa está. Nada, vou ir facendo coas reliquias. 4 topos que tiña. Voulle a eliminar isto, 4 topas que tiña por aquí xa producidas. Xa me fixen con control de todo. Xa vedes que pouco falta. E eu a estas alturas non sei onde carallo está. Xa sei que que debe estar por aquí, por esta zona. Entón nada, a seguir avanzando. Aquí volvenme a atacar. Non tiña isto. Debía ter isto feito. Pero de pouco lle vai servir. Moitos aldeáns tiña que ter matado estos aldeáns, facer os pallos, empeinalo todo. Pero bueno, voulle a ir quitar edificios, todo o que poida. Aquí atácame. Isto é unha tontería, porque eu ata este momento ni me percatara. Ni me percatara de que estaba aí. E agora gracias a isto que me percato. Aquí finalmente, sí, vai-me a destruir o castelo. Finalmente, pero xa teño todo feito. Mira, a ver, que xa non é rival para min. Non ten economía ni nada. Aquí me poño a facer por fin isto. E xa empezo a peinar a todo. Necesito atopalo. E aquí vexo que están construindo un castelo. Así que, para adiante. Por sorte non lle deu tempo a construílo.
O moi parvo. E aí foi. Pero ainda así non se rindo, cabrón. Nada, enviarei ahora estos tipallos para aquí a axudar. E sigo avanzando. Teño aquí protexendo, porque eu na miña cabeza penso xa solucionei isto con estos aldeáns. Aquí xa chupei toda a madeira que tiña que chupar. As únicas mellores que fixen foi da madeira. Nada, vou limpiando, aquí atopo a súa madeira. E non sei que pretende. Eu agora, como vedes, faltame isto, pero non o sabía tampouco. E por fin podo construir o CT que pretendía construir. Pero teño 10.000 de euro, Por minuto estou sacando 500. Nada, sigo avanzando, pillo yo aquí unha cagada para el tremenda. E jodino. Vexo que ten o mar controlado, digo, pois pa ti campeón, eu teño os lugares espirituais estes importantes, xa lle vin isto, así que xa deixo o asedio aí atrás, envío isto a deixarlos aquí no medio e o solto. E ata aquí vai chegar todo. Xa non ten nada que facer e xa se rinde por fin. Ainda que xa lle estaba aquí tamén cos tipallos, xa lle atopara isto. E nada, unha partida longa para o rival que foi, pero non se quiso rendir. E gustoume, pa unha que gano, que xa vedes que son bronce 2 ou bronce non sei que, pois, que son? Bronce 3 contra contra un plata, pois nada. Pois eso, xente, quería mostrávolo, espero que vos gustase, se así, dalle like, suscribide, bla, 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 xa nos veremos para a seguinte. Besitos, chao.